Estamos no Castro de Toiriz. Un castro é un poboado fortificado da Idade de Ferro, de maior ou menor tamaño. Está defendido con unha ou varias murallas que rodean a superficie habitada. No interior destas defensas hai diversas construcións, unhas destinadas a vivendas e outras a celeiros, almacéns, etc. Os castros están comprendidos entre os séculos IX antes de Cristo e un antes despois de Cristo, ao cal chegan con diferentes transformacións arquitectónicas e os primeiros xorden na parte máis meridional e litoral de Galicia no norte de Portugal. O 23 de agosto de 2016, o arqueólogo Xulio Carballo Arceo sacaba unha nota de prensa na Voz de Galicia titulada Quo vadis Castro de Toiriz, na que facía a seguinte reflexión. Mes de xuño e non estaba cortada a erva e o mato. O goberno municipal de Silleda, despois dun ano, aínda non mandaba persoal para limpalo. A finais de xullo volvín e seguía igual. Volvín ao castro no mes de agosto e seguía igual. Vai pasar agosto e o castro segue a dar unha imaxe deplorable. A erva e o mato sen cortar, senón porque tamén os painéis informativos precisan dunha limpeza, e os bancos e soportes das lendas populares que forman parte da cultura galega inmaterial requiren unha reposición. O castro non merece dar unha imaxe de abandono tal, e si de espazo de lecer e de cultura. Toiriz é un proxecto, co pés a cabeza. O Castro de Toiriz, os castros, foi no pasado obxecto de limpeza e mantemento por parte dun grupo de veciños de Silleda, contando con fondos económicos europeos e doutras administracións. Dun tempo acá, este xacemento foi sufrindo un abandono paulatino por falta destas axudas económicas. O debate que plantexamos é o seguinte: deben os veciños, amigos do Castro de Toiriz, seguir co coidado e mantemento do castro ou, pola contra, deben asumir as administracións esa función? Estamos ante a mamo de Chousa Nova, excavada no 2007 por un grupo de arqueólogos dirixidos por María José Bóveda. Debido ás escavacións que se produciron polo paso dunha liña dun tren de alta velocidade, na parroquia de Abades encontrouse unha cámara megalítica e uns restos dun complexo sistema construtivo. Parcialmente estaba destruída por unha pista forestal e polas actividades agrarias da zona. Estaba delimitada por unha cuneta exterior e un anel de pedras que rodeaban un túmulo de terra. No centro achábase unha cámara funeraria formada por 5 ortostatos, delimitando un espazo aberto cara ao leste, dándolle así un aspecto de cista. Outro esteo, xunto con outras pedras pequenas, formaban a entrada. A mámoa foi afectada pola construción do AVE entre Santiago e Ourense. Por este motivo, foi completamente escavada, coa sorpresa de atopar un enxoval funerario no que destacaban unhas ferramentas feitas de pedra pulida e un colar de doas de varicita e de ámbar. Tras a construción do AVE soterrado,
volveuse a poñer a mamo no seu lugar orixinal. O monumento foi levantado segundo o estilo da época, é dicir, colocando pedras formando unha caixa e cubrindas cunha gran lousa. Despois, soterrouse baixo unha morea de terra, o túmulo, o que lle confería un aspecto arredondado. As análises de carbono 14 realizadas sitúan este xazamento entre o 4340 e o 4260 a.C., convertindo así nunha das mamos máis antigas datadas ata este momento de Galicia. Para comprender o valor para os seus constructores hai que ter en conta que daquelas non se coñecía o metal, e para transportar todos estes metros cúbicos usaron instrumentos de madeira, osos, cestos feitos de bimbio e sacos de esparto. E, ademais, a lousa da cuberta pesa 2.950 kg. No interior da cámara, baixo anacos da lousa cuberta partida, conservas aínda as evidencias dun enterramento individual. Un colar de doas de ámbar e variscita ocupaba o centro da cámara, disposto como se estivese depositado sobre un corpo. Unha pequena lámina da aixada, un cincel e un afiador completaban o enxoval. A cuestión que planteamos é a seguinte: musealizamos a mámoa ou conservámola adecentadamente no seu lugar orixinal? O río Abulla, o terceiro máis grande de Galiza, recibe aportacións de varios ríos, entre eles o río Deza, que ten como afluente o río Toxa. Nas ribeiras do Deza desenvólvese un bosque de ribeira diverso e ben conservado, con amieiros, salgueiros, freixos de río e tamén onde podemos ver bonitas carballeiras. Moitos dos hábitats considéranse de especial interese para a súa conservación. No río Deza pódense atopar moitas troitas. No sistema fluvial Ulla Deza tamén hai outras especies como a lamprea de mar, o salmón do Atlántico ou os mexillóns de río. Ademais, paseando pola zona podemos ter a sorte de atopar lontras, topas de río, ras, falcóns, martiños peixeiros, merlos, furóns bravos ou teixudos. Este espazo protegido foi nomeado Zona CEC no ano 2014. Moi preto da poboación de Bandeira encontramos un espazo natural de interese internacional, a Fervenza da Toxa, incluída na Rede Natura 2000, dentro da Zona Especial de Conservación do Sistema Ulla Deza. O Mosteiro de Carboeiro é un dos mosteiros máis importantes da comarca do Deza e de todo Galicia, xa pola súa fauna, a súa flora, as súas características de construcción, etc. Moitos dos historiadores que viñeron aquí dixeron que é un dos máis importantes xa pola súa época, polas súas esculturas, etc. Un dos máis importantes foi Ángel del Castillo, que dixo que era dos máis bonitos que vira e que merecía que o preserváramos para Silleda e para toda Galicia. E tiña unhas características moi importantes, xa que non eran moi comuns naquela época. As figuras do tímpano deste mosteiro foron roubadas tras a Guerra Civil e a polémica por isto ven dende fai décadas. A nos gustaríanos que as pezas volveran ao mosteiro. As pezas das que falamos son un pantocrator e un tetramorfo que representan as figuras de San Xoán e San Lucas. Datan no século XII. Investigadores do Deza demostraron que as figuras estaban no seu lugar de orixe dende os anos 40 do pasado século. Declararon o Monumento Nacional no 1931 un dos mitos do arte románico galego.
Temos unha cuestión sobre que facer cas pezas, que se devolvelas ao mosteiro ou deixalas no Museo de Barcelona. Fixemos unha entrevista ao investigador da comarca do Deza, Daniel González Alén, que nos dixo que deberíamos traelas a Silleda ou podíamos traelas á comarca do Deza. Como aquí non hai museos que poidan ter esas pezas que teñan un valor moi importante, decidiu que ben podíamos construir un sitio para poder deixalas ou podíamos traelas outra vez aquí ao mosteiro e colocalas no seu sitio orixinal para poder disfrutar todo Galicia e toda Silleda de elas. Os alumnos do IES Pintor Colmeiro estamos aquí para coñecer mellor as Brañas de Xestoso, un lugar protegido pola Unión Europea e incluído dentro da Rede Natura 2000. O espazo natural das Brañas do Xestoso foi declarado zona de especial conservación no ano 2014 para protexer a súa diversidade e a súa riqueza natural. As Brañas de Xestoso constitúen a maior representación galega das turbeiras acedas, un hábitat moi peculiar e frágil, do que Galicia posúe o 85% do identificado para toda a España atlántica. Nas Brañas de Xestoso atopamos 16 hábitats moi importantes que se deben protexer polo seu valor natural. A maior parte do espazo está ocupado por monte baixo, prados húmidos, brañas e turbeiras, algún bosque de umbría e unha lagoa que seca no verán, a Lagoa Sacra de Olives, que está ás miñas costas e é monumento natural. Neste ecosistema atopamos tamén moitas especies de animais que deben ser protexidas, dende pequenos insectos como a bacaloura ou os cabaliños do demo a anfibios e réptiles. Tamén hai fermosas aves como os sisóns que teñen unha pequena poboación que cría na zona ou aves de rapina como a tartaraña azulada. Pero no ríos Montes son moi pequenas, non teño comida para mandar. Eso máis que millo sabe. Atopámonos en unha vertente da Serra do Candán, un espazo protegido incluído na Rede Natura 2000. A Serra do Candán está situada ao sur do concello de Silleda, dentro da parroquia de Parada, compartindo extensión cos concellos pontevedreses de Forcaría e Lalín, e cos limítrofes ourensáns de Viariz e Urixo. A Serra do Candán foi declarada LIC no ano 2004 e zona de especial conservación no ano 2014. Esta serra amosa gran diversidade de hábitats, 18 deles incluídos na Directiva Hábitat. Destacan as carballeiras nos fondos dos vales, o monte baixo e as brañas e turbeiras nas cumes. Pódense ver amplos espazos, matogueiras, debreixos e toxos. Paseando pola serra podemos ver aves como o falcón peregrino ou o bufo real, que contan en Galicia con moi poucas parellas. Outras especies moi bonitas que habitan nesta serra son o martiño peixeiro ou incluso o sisón. Entre os animais terrestres destaca a presenza de especies protegidas como a toupa de río e a lontra,
o mexilón de río e varias especies de lagartos e lagartas. Tamén hai gatos silvestres e lobos.